Saúdos, benvidos. Despedimos o ano 2025, ano castelao, e damos a benvida a 2026, ano teriano. Para falar destas e outras cuestións, temos con nós, hoxe aquí, neste café de redacción, o presidente do Parlamento Galego, Miguel Santalices. Benvido. Hola, moi bo día, encantado de estar con vos. Falaba e decía eu que este 2026 vai ser ano teriano, xa declarado así polo Parlamento, que foi quen promoveu a iniciativa e contou co apoio unánime de todos os grupos presentes, non? Pois sí, así foi. No último pleno do ano, unha proposta de declaración institucional que recollía pois o que foi a figura do Otero Pedrallo desde o punto de vista de ensayista, de escritor, de home comprometido con Galicia, comprometido coa lingua, coa nosa identidade, pois por acordo de todos os grupos, pois plasmouse nese resultado final que é declarar ano teriano o 2026 que conmemoramos os 50 anos do seu posamento que, como ben sabedes, foi en abril de 1976. É importante que haya sido por unanimidade porque senón non se podería ler esa declaración. O Parlamento ten unha regla, unha norma, que se non hai acordo de todos os grupos non se pode ler unha declaración institucional. Eu creo que aquí foi un acto de xenerosidade por parte de todos os grupos e tamén hai que dicilo. A figura de don Ramón concita pois un acordo con todos. Quen se podría opoñer a falar do que o patriarca das letras galegas e o home que tanto fixo por a cultura, tanto en Galicia como en Ourense, como polo mundo, non? Entonces, moi satisfeito de que se haya aprobado eso. E que vai significar para Galicia este ano? Home, vamos a ver, ora é cuestión de empezar a programar que se pode facer xa no ano declarado, xa o ano teriano. Home, desde actividades culturais, eu creo que a Consellería de Cultura, que tamén foi unha das que impulsou a declaración que leemos no Parlamento, pois programará unha serie de actos, indudablemente relacionados co tema da cultura, co tema da divulgación do que é a figura de Otero Pedrallo, tanto do ámbito de escritor, como do ámbito de xeógrafo, como do ámbito de un home que aportou a identidade de Galicia un xeito especial. Habrá que contar tamén, indudablemente, ca Fundación Otero Pedrallo, que, como ben sabedes, ten a súa sede en Trasalba, e porémonos todos de acordo para ver como se poden facer actos de reconocimiento a unha figura senlleira como é a de don Ramón Otero Pedrallo. Eu creo que isto hai que programalo, non é calquer cousa, e, home, nós sendo ourensáns, falando dunha figura universal como é don Ramón, pois especialmente vamos a tratar dende Ourense de que a cousa vaya cun pouquiño de carga de profundidade, non? Porque para iso temos que presumir do patriarca das letras galegas. Mencionaba esa xenerosidade dos grupos para cadar o acordo do ano teriano. Preocúpalle neste sentido que o clima de crispación que se vive no Congreso de Diputados de Madrid acabe por trasladarse ao Parlamento de Galicia? Home, preocupar sempre che preocupa. Que é o que sucede? No Parlamento galego, xa se cumpliron 10 anos, se están cumplindo os 10 anos de presidente, e eu observo que nós temos unha forma de debater que, sin ser unha, digamos, unha forma estridente, unha forma profunda de debater. Non percibo eu que sea demasiado crispante o noso Parlamento, e a eso estamos acostumbrados. E eu penso que nese sentido hai unha boa empatía entre os grupos, os responsables dos grupos, e tamén a propia mesa do Parlamento, que eu
que eu presido. A mí me toca a responsabilidade de presidir os debates e eu teño que decir que, home, non vou a decir que é todo unha balsa de aceite, porque non o é. Pero non teño, eu recordo, neste último ano, nin ano e medio, de haber chamado a orden a ninguén. O sea, podo nun momento determinado tratar de reconducir un debate, pedirlle a un deputado ou a unha deputada, oiga, isto lesiona a dignidade dun grupo ou molesta, hai posibilidades de o que o retiremos. E normalmente se accede, non? Eso evita pois que teñas que chamar a orden e evita pois que teñamos pois líos e malos entendidos como os que si se ven a diario no Congreso dos Deputados. Eu creo que, bueno, dicen que os galegos somos diferentes e é posible que nós sexamos máis de unha forma de botarlle sentido ás cousas, inda que sea con certas discrepancias, que as hai profundas, pero que aplicamos máis esa palabra tan de moda que puxemos que é o do sentidiño, e é que se pode debatir con moita profundidade sin ter que andar insultando nin transgredindo o que son unhas normas, unhas xa escritas de como debe de ser o debate parlamentario. Eu sempre poño o exemplo. Hai un tema que ten unha carga ideolóxica profunda, como pode ser o tema da violencia machista, o tema da igualdade. Eu observo con moita atención eses debates e teño que decir que as deputadas que o fan, que levan eses temas, debaten dun xeito aguerrido, pero sempre buscan un punto final para chegar a un acordo. E iso, eu presumo deso e creo que podemos presumir, porque hai 4 grupos e que cheguen ao final despois de, de confrontar, vamos a dicilo, dialécticamente, pero con educación, que deixen ese punto para chegar a un acordo nun tema tan sensible, creo que é algo que lles dignifica e moito. E, polo tanto, eso é un pouco que nos diferencia, pois, quizá, de outros parlamentos, non? Que nun contexto político polarizado, non? No que vostede fala que no Parlamento non hai esa crispación que si vemos en Madrid, e sin ir máis lonxe no Concello de Ourense tamén a vivimos a diario. O Parlamento galego que fai ou como encara a función de manter a calidade democrática? Bueno, eu creo que o Parlamento galego a calidade democrática, primeiro, está obligado a preservala. Nós somos representantes elexidos por a sociedade, nos han dado un voto de confianza a nós e o voto de confianza que nos deron é vos sodes os nosos representantes e como representantes que sodes nós queremos que isto funcione dun xeito democrático, dun xeito no que non se teñan estridencias que de alguma maneira non aportan nada ao que necesitamos os ciudadanos. Nos, os ciudadanos, bordamos un voto para que vos apoyedes as nosas necesidades e eu penso que nese sentido a calidade democrática está garantida por a propia responsabilidade que asumen os deputados, porque non hai nada máis grande que unha persona che deposite o seu voto de confianza na túa persoa para que o representes. E creo que nese sentido márcanos un pouco a todos. E eu sempre o comentamos ali, en nós han depositado unha cousa moi seria, que tú vas a falar por min, tú tes que preocuparte dos meus asuntos, tes toda a miña confianza, eu che din todo o poder para que ti o poidas facer, é como un acta notarial, eu a ti che din un poder notarial para que tú aí me representes e que estés... Entonces, eso solamente se pode facer cunha discusión, digamos, democrática, na que todos falemos, pode haber diferencias, pero por riba de todo temos que tratar de entendernos. Eu creo que esa é a gran diferencia. E a responsabilidade de ser deputado, penso que cada un de nós, deputado ou deputada, que estamos ali, cando tomamos posesión do cargo de deputado, que é un honor, asumimos unha responsabilidade
que creo que nos obliga a estar á altura do que se nos pide, non? O pasado martes, día 30, exercía como delegado Rexio nesa tradicional ofrenda de traslación ao Apóstolo Santiago. Non era a primeira ocasión que exercía como delegado. Como viviu nesta ocasión? Pois mira, vivino sempre é moi emocionante, e sempre tes unha carga de responsabilidade, porque falas por unha delegación do rei, falas para Santiago é o patrón de España, falas tamén para toda España, e falas sobre todo tamén en Galicia ten unha repercusión quizá moito máis grande. O peso da responsabilidade telo igual, o sea, isto que che poden dicir, non, que eu estou moi acostumbrado, non, iso é toda mentira, Iso é como o diputado que sale ali a falar á tribuna do orador, non, que leva moitos anos e ten moita práctica. Non. Aí a todo o mundo lle temblan as pernas, e neste caso tamén. Home, eu xa fixen moitas, claro, podía hasta decir, xa teño unha certa complicidade co apóstolo, pero, bueno, non me atrevo eu a decirla, ainda co apóstolo a mellor podía decirme, bueno, viñeche tantas veces, sempre ves pedindo, a ver cando traedes algo, porque só vamos a pedir. Pero, bueno, eu nun tono máis serio, si que tomei como referencia tamén na ofrenda, gustoume o mensaxe do rei, eso de escapar dos populismos, escapar das estridencias, hai que moverse nun marco de convivencia, hai que tratar de que a política recupere un pouco esa simpatía que tiña por parte da población, e agora que é unha desafección total. E falei, bueno, pois tamén pedín por o que a saúde, tuve en conta tamén os nosos emigrantes. E claro, como ourensán, eu aproveito tamén, porque é normal, poucas veces estar diante do apóstolo, pois indudablemente falei dos lumes, non? E do que supuxo para a nosa provincia o asunto deste brao pasado. E eu aí pedín dúas cousas fundamentales. Unha é, ten que haber unha coordinación entre administracións, porque isto que pasou o brao pasado, digamos que foi un pouco excepcional, pero non nos esquezamos, isto é un tema tamén recurrente. Son moitas veces as que temos que falar de lumes, fundamentalmente tamén na provincia de Ourense. Entón eu aí fago un guiño, pedín, que fagamos un esforzo entre as administracións e que no centro integral do lume que temos en Toén se poida ubicar algo que sería moi necesario, como é a UME, unha unidade de intervención militar. Bueno, é unha petición que eu fago, creo que é unha petición sensata, xa fixeron tamén desde quen ten a responsabilidade de pedila. Entón, por ese lado, eu me centrei tamén no tema dos lumes e me centrei non metendo directamente, pero sí, creo que se entende, unha provincia do interior como a nosa, cunha despoboación grande, a nós se nos ten que ter en conta co tema das comunicacións. E o tema do ferrocarril a nós nos fixo moito daño, non? O tema de estas supresións de frecuencias, eu, de alguma maneira, aí fixen unha reflexión de que unhas provincias que acaba de ser ademais castigada con esta lacra do lume, que tuveran unhas boas comunicacións, sería fundamental. Liguei por aí os dous temas que hoxe máis preocupan, non? Lume e comunicacións, todos sabedes que non o podían mencionar expresamente, pero é a supresión das frecuencias que se nos fan co da Gudiña, con toda esa historia, non? Entonces, bueno, apelei un pouco á responsabilidade de quen ten a posibilidade de repoñelas. Quedámonos neses dous puntos. No caso dos incendios, falaba de mellorar a cooperación entre administracións. Cree que é posible, o sea, que este verano que se deu foi os elementos para a tormenta perfecta, non? Sí. Estaban os elementos climatolóxicos e despois os humanos tamén. Cree que fallou esa cooperación e que é viable que o Goberno Central decida ubicar no centro de Toén esa unidade
militar de emerxencias? Viable é. Eu, na ofrenda, unha das cousas que falo tamén é que este brao que pasou co Lume a nos servir para recoller experiencias e para, a partir de aí, plantexarnos o que... Non é boa a rellerta política nunha cuestión como esta. Non é bo discutir entre a administración central e a administración autonómica. Eso non é bo. O que é bo é unha coordinación. E é bo unha xenerosidade política de quen ten a responsabilidade de tomar decisións. Eu creo que o tema de Galicia e, en concreto, a ubicación da unidade no Centro Integral de Toén, que conozco ben, porque era un anterior psiquiátrico, ese giro que se lle deu é moi importante. Vamos a ver, que aquí veñan a formarse xente de outros países, de Eslovaquia, de Polonia, de países europeos. Bueno, isto dalle un caché especial, o sea, aí formas a xente, aí xente preparada para abordar esta problemática e é un punto estratégico para que se producen situacións que se nos escapen un pouco das maus, esa ubicación aí é perfecta, porque ten unha isocrona. A isocrona mídese en tempo, non mide a distancia, pero en tempo, non en kilómetros. Entonces, non sei, este é un punto estratégico para abordar desde aí pois unha emerxencia como a que se produxo no brao pasado. Eu creo que aí merece unha reflexión e que os responsables públicos, claro, sí, competen, pero, eu creo que sería un acto de responsabilidade política o que poder contar ca unidade, non? Falamos de lumes, falamos de supresión de frecuencias. Por que, señor Santelices, parece que cada ano os ourensáns temos que dar conta de titulares negativos? Por que non damos parado ese abandono que sufrimos? Bueno, eu non diría tanto, vamos a ver, os titulares negativos, aí neste caso, nos veñen impostos, pero nós, os ourensanos, tamén podemos dicir que temos un algo que non ten moita xente, que é este sentimiento da ourensanía. Nós somos moi creativos. Cuidado, hai poucos, somos poucos, pero, cuidado, tú empezas a repasar a historia do que se aportou desde o punto de vista cultural dende Ourense e ollo, aí é onde se ve realmente o potencial que temos, non? Con respecto a determinadas decisións que se toman e que nun momento determinado eso genera pois un certo malestar e consecuentemente se generan tamén titulares, porque só fai falta ver un pleno do Concello de Ourense para saber os problemas que pode haber, non? Que habería que facer aquí? Home, pois eu creo que todos deberíamos de tomar como referencia que a política hai que exercela, non hai nada máis grande que saber exercer a política porque é un acto de tratar de facer algo polos demais, por eso che dan a ti ese respaldo. Eso necesita generosidade, necesita responsabilidade e necesita, sobre todo, pois, pensar en cousas que sean positivas para a xente. Claro, se nos enzarzamos en outras cousas banales que non teñen nada que ver, de aí é onde salen eses titulares que depois tú empezas a mirar por aí abaixo e que non hai nada. A mí me gusta que sea motivo de discusión que falemos pois da unidade militar en Toén. A mí me gusta que se fale de como un montaxe da unidade de Itus, como a que temos. A mí me gusta que se fale desas cuestións que son realmente o que lle preocupa a ciudadanía. Claro, titulares tamén forma parte dos que ejercen a responsabilidade política, son os que ao final generan tamén os titulares. Entón aí se pide un pouco de mesura, un pouco de sentido común e debatir do que realmente lle preocupa a xente. Eu teño visto algún pleno de Ourense que, bueno, que do Concello de Ourense que realmente digo, pero a xente isto lle preocupa, como lle vai a preocupar cousas de... En fin, non me quero meter eu nun asunto que non é da miña competencia, que é un ámbito municipal, pero é que eso genera noticias, por aí adiante, Eso son... non vexas o que nos dicen.
Para min é moito. Pero é posible. Home, se está grabado e se vos lo difundiron, eu non o inventei, eu non o trouxen. O sea, entonces, en fin, eu creo que isto obedece a un problema que creo que deberíamos de reflexionar todos. Pero a imaxe non é boa. Vamos a decir isto institucionalmente, a imaxe non é boa, a imaxe que se está dando neste momento no Concello de Ourense. Preocúpalle esa imaxe que estamos dando fora de Ourense? Sí, porque sempre fomos moi institucionales. Ourense ten fama de ser dúas cousas fundamentales, moi creativos, como eran, pois, empezar a repasar os artistas que tuvemos. Xaime Quesada, De Dios, Pousa, Alexandro, Vidal Souto. Desgraciadamente, todos, xa a maioría non están con nós. Entonces, bueno, esa parte creativa, porque a nivel de escultura, pois, está Cisclo, está, bueno, Xosé Cid, un montón de xente. Bueno, esa parte sempre destacamos. Pero na parte institucional, que é unha parte esencial da política, Ourense sempre estuvo á altura. Eu recordo que hubo, por exemplo, o posto de presidente do Parlamento é un posto moi institucional, pero aí pasou Victorino Núñez, pasou Tomás Pérez Vidal, agora estou eu, pasou Dolores Villarino, que ainda que é do Grupo Parlamentario Socialista, foi presidenta do Parlamento, o sea que os ourensanos a institucionalidade sabemos, e o respeto polas institucións. A mí me preocupa que a imaxe que estemos dando neste momento non se acerque a esa, digamos, respeto institucional que tuvemos sempre. Eu recordo pois como abordaban os temas e como ejercían con responsabilidade institucional pois presidentes das diputacións. Eu recordo a Vitorino, recordo ao presidente Baltar, sempre os alcaldes, eu recordo alcaldes moi institucionales que exercían o seu cargo con algunha discrepancia, pero desde un punto de vista institucional. Que iso non quere dicir ir máis elegantes ou ir menos elegantes. Non vayamos ao asunto frívolo, non. A institucionalidade é outra cousa. E iso vai inherente a persona que nun momento determinado exerce un cargo. E eu creo que iso é fundamental. Dosis de institucionalidade creo que serían fundamental para que ganásemos o respeto das institucións. Hai uns meses nos sentábamos nestas mesmas cadeiras para falar de outra cousa, de outra cuestión que sei que na que vostede ten moita implicación, que foi a constitución da Fundación do Panteón de Galegas e Galegos Ilustres. Como ten evolucionado nestes meses? Que se ten acadado? Que hai na folla de ruta? Pois mira, vouche dicir que estou moi satisfeito de como evolucionou todo, porque era un tema moi complexo. Levábamos, eu que sei, 25 anos, esperando poder ter unha lei que aglutinase de alguma maneira o que é o Panteón das Galegas e dos Galegos Ilustres, e iso era moi complicado. Hasta que os grupos se puxeron de acordo, registraron unha proposición de lei, todos os grupos de acordo, e evidentemente se aprobou por unanimidade, e ao aprobarse, eso é un feito histórico que xa de por sí recollía que o Parlamento debería de ser o que de alguna maneira artellase todo para poder constituirse nunha fundación e a partir de aí empezar a funcionar. Bueno, feito isto de aprobada a lei, asunto que non era fácil, e que se aprobou por unanimidade, nos quedaba unha tarea difícil, que era pôr de acordo a todos os que tiñan que integrar o padroado. E aí, pois, tiñan que ser os membros da mesa do Parlamento, que hai unha pluralidade, tiña que ser a Alcaldía de Santiago, tiña que ser o Arzobispado e tiña que ser a propia Xunta. Claro, artellar todo isto, toda esta máquina administrativa para lograr un acordo non foi fácil. Foron moitas reunións, moitas deliberacións,
incluso a veces desde punto de vista personales, sempre desde a óptica de sacar adiante un proxecto tan interesante. Eu teño que dicir que aí contei coa colaboración de moitas persoas, entre eles me gusta reconocerlo porque é un home que aportou moito, é o arzobispo, que é un home de aquí de Ourense, e que, claro, eso, pois, rapidamente tamén me entendí. Bueno, e ese tema, ao final, depois constituímos o Panteón, a Fundación, co seu padroado, e foi un acto solemne moi interesante que coa firma, que veu tamén o notario e a todos os patronos no que é a Iglesia de San Domingo de Bonaval. Entonces, eso me parece que foi, eso pechaba unha parte importante de constituir o padroado, pero quedaba outra parte, que era a comisión asesora, que tamén a lei recolle que tes que constituir, e fai uns días, o 12 de decembro, logramos constituir a comisión asesora, que está integrada por distintas fundacións, entre elas a Curros Enríquez, o Otero Pedrallo, a Brañas, o sea, e ese paso tamén o demos. Xa están nomeados os directivos que integran ese padroado, co cual podo dicir con moita satisfacción que a parte, digamos, de formación administrativa, de artellamento administrativo do que era en sí o mandato que nos transmitiu a lei, pechouse. Agora o que queda é definir, que eso xa é un traballo que teremos que definir, que actividades vamos a facer aí, porque eso, como se fan as cesións de uso, porque aí hai propiedades da Iglesia, hai propiedades do Concello, eso ahora todo eso se ten que artellar, e definir tamén si nos plantexamos unha, home, e hai que facer obras de mantemento, porque se vamos a conservar todo eso hai que habilitar un presuposto importante. Esa é a tarefa que agora nos queda. Pero eu xa me sinto moi satisfeito porque unha parte de tanta, digamos, de rigor administrativo que tes que tal, que houbéramos pechado con éxito, cedendo por todas as partes, teño que dicilo, cederon todos, pero mira, é unha realidade, e hai esa foto histórica que fixamos ese día na escaleira, que bueno, que é para recordar que é posible o acordo cando falamos entre nós, non? Como médico de formación, como diferentes son os diagnósticos que fai Miguel Santalices da situación de Galicia e de España? Bueno, o diagnóstico diferencial aquí é un diagnóstico claro. Nós estamos presididos por un sentido, o famoso sentidiño, e en Galicia eu creo que hai dous aspectos fundamentales que cambiaron o noso devenir, non? Eu, por exemplo, sempre falo das transferencias sanitarias, foi un feito diferencial. Gracias ao Estatuto nos accedemos ás transferencias e á Constitución, e hai un antes e un despois. Eu recordo antes das transferencias sanitarias, aquí por ter non tiñamos nada. Era un peregrinaje a Madrid, a Santander, para operarte do corazón, eso era unha historia que era unha mendicidade andar pedindo por cousas tan necesarias, porque non a tiñamos en Galicia. Xa non digo en Ourense, digo en Galicia. Non había cirugía torácica, non había cirugía cardíaca, non había oncoloxía, isto era un... Entón, coas transferencias, o cambio galego foi espectacular. Pasamos de ser unha comunidade que mendigaba a unha comunidade que agora recibimos pacientes que veñen de outro sitio de España. Acabamos de facer a protonterapia, que isto vai a ser unha revolución, que se instalou outro día en Santiago, agora xa veñen aquí pacientes, con lo cual aquí o cambio sustancial foi tal. Eso che marca unha diferencia. Por lo tanto, eu aí respeto moito que foi o acceso ás transferencias sanitarias que nos permitiu desenrolarnos, pero tamén teño que decir que eso foi con un esfuerzo da comunidade, un esfuerzo de todos os galegos que entenderon que tiñamos que dar ese paso e axustarnos para darlle prioridades ás necesidades, e por o que non creo que debamos pasar, isto xa comparado co Estado,
é que nós temos os mesmos dereitos cos outros. Temos os mesmos dereitos cos cataláns, os mesmos dereitos cos vascos, os mesmos dereitos que calquer ciudadano que viva en calquer punto de España. Polo tanto, se falamos de financiación autonómica, hai que falar de financiación autonómica con rigor. O que hai que primar fundamentalmente é os dereitos dos ciudadanos. Usted financiame dereitos dos ciudadanos. Outras historias, non. Aquí hai que... vayamos ao práctico. E iso, aí Galicia non pode ceder. Eu creo que o presidente Rueda o ten claro no tema da financiación. Eu creo que ele encabeza o sentido común que hai que dar o que é financiar territorios e financiar os dereitos dos ciudadanos que viven nas distintas comunidades, e o que non podemos é deixarnos levar porque en determinado momento hai un acordo bilateral. Non, eso non pode ser. Se falamos de dereitos e de ciudadanos en igualdade de condicións, nós o mesmo que a todos. Nin máis, pero tampouco menos. E isto creo que o debemos de claro. Por eso, esas comparacións Galicia-Estado, pois, bueno, creo que hoxe pasan fundamentalmente por temas que teñen que ver ca financiación e cas comunicacións e demais, non? Chegamos ao final do programa e non podemos esquecer as datas nas que estamos. Neste inicio do ano, que mensaxe lle trasladaría ás galegas e galegos? Vamos a ver, o mensaxe serían varios mensaxes. Claro, decir que eu desexo que haya paz no mundo, eu creo que eso o quere todo, o quere... Pero eu o mensaxe iría máis a un mensaxe de que todos os que teñen as responsabilidades, estou falando xa a un nivel moi alto, podan estar presididas todas as súas decisións polo sentido común. Ese sería, creo que, un mensaxe, porque todos temos un ego e se ese ego nos lo adornan, ademais, con cousas, convertímonos ao final nunha cousa insoportable. A mí me gustaría que se votara moito sentido común os que teñen as altísimas responsabilidades de dirixir, porque eso ten unha incidencia moi grande en toda a ciudadanía a nivel mundial. Aquí xa estou falando a nivel mundial. A nivel galego, pois eu creo que o mellor que lle podo desexar a nosa xente é que hai que seguir cuidándose. Nos, Ourense, agora somos, creo que xa estamos ganando a Japón no tema da longevidade. Eso forma parte de, bueno, algo esencial. Tú cada vez que lle preguntas a unha señora que como é, se che pode dicir o secreto por haber chegado aos 108 anos, respondeu moi ben un día que é que se che digo qual é o secreto xa non é secreto. Claro, entonces, creo que o fundamental é que nos metamos tamén que é bo facer unha alimentación sana, facer cuidarse e de alguma maneira tamén estar e seguir os consellos que nos din os profesionales sanitarios. É o mellor que lle podo desexar en sí a población. Saúde, en general. E moita paz. Señor Santalices, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe neste café de redacción. Vale, moitas gracias a vos por o vosso interés. A todos vostedes tamén, como sempre, moitas grazas por estar aí.